Piñeiro dicindo que era unha cuestión moi fácil de explicar. Eu non dubido que sexa fácil de explicar. O que pasa é que a ciudadanía non acaba de entender cal é a finalidade para que sirven as devanditas reválidas. Por eso nos entendemos que o fito de que se presente esta iniciativa non é máis que un intento de lavado de cara do Partido Popular cando o rexeitamento claro e diáfano da ciudadanía frente a este tipo de probas foi claramente manifestado no seu día con importantes manifestacións e mesmo cun acto de rebeldía cidadá para defender os dereitos dos seus fillos non mandando aos nenos e as nenas a realizar estas probas dun xeito, eu creo que bastante importante. Foi unha mostra clarísima do que a ciudadanía entendeu como unha negativa a realizar un tipo de probas que consideran absolutamente inútiles e estandarizadoras. E o goberno, que o que tiña que facer claramente estar atento a esta mensaxe, escoitar a ciudadanía, pois parece empecinado en sacar adiante algo que, dende logo, vai a ser imposible de consolidar no noso sistema educativo. As reválidas atrancáronse o Partido Popular e son unha mostra máis do carácter absolutamente antipedagóxico da LOMCE e, dende logo, unha LOMCE que tamén se está atrancando ao Partido Popular. Unha nova mostra do atraso educativo que supón esta nova lei, esta lei chamada de mellora da calidade educativa. Fíxense vostedes, cando a maior parte dos países nos que se están en funcionamento este tipo de probas estandarizadas, pois están a ser cuestionados de maneira moi clara, cando xa se ten estudiado e é coñecido o perverso efecto deste tipo de probas a través do chamado teaching to test, que non é outra cousa que enseñar para a proba, en moitos casos, o profesorado, diante da realización deste tipo de probas estandarizadas, o que fai é preparar o alumnado para sacar bo resultado nas probas, sobre todo en etapas de educación primaria, onde o que se ten que facer é dar unha axeitada formación global ao alumnado e non estar pensando na amenaza desas probas que van establecer, evidentemente, rankings. O nega a voceira do Partido Popular. E iso é ignorar o contido da LOMCE. A LOMCE é moi clara, no apartado 89, referido ao artigo 144, a LOMCE dice claramente que será o Goberno de Estado quen estableza os criterios de evaluacións comuns para todo o país, para todo o Estado. Di tamén que ditas probas serán estandarizadas e deseñaránse de xeito que permitan establecer valoracións precisas e comparacións equitativas. Estou facendo unha cita textual da LOMCE. Di tamén no apartado 90 que os resultados das avaliacións serán postas en coñecementos da comunidade educativa mediante indicadores comuns para todos os centros docentes españóis. Isto é o que dice literalmente a LOMCE. E non nos podemos enganar. Esa é a finalidade das reválidas, porque, dende logo, a finalidade deste tipo de probas non é realizar avaliacións individualizadas, porque estas avaliacións xa se fan de cotío por parte dos docentes, das docentes, na súa evaluación continuada que si fan de cada alumno e de cada alumna. Polo tanto, a reválida é o que é, non nos podemos enganar, non podemos enganar a cidadanía, e por iso, aínda que sexa fácil de explicar, o goberno do Partido Popular o explicou moi mal, porque o que pretendía era ocultar a verdadeira finalidade das reválidas. E por iso, aínda que eran moi fáciles de explicar, se explicaron garrafalmente mal. Polo tanto, nos non defendemos ese modelo, un modelo centrado en poñer a competir os centros entre sí, para que deste xeito, ofrecendo unha imaxen absolutamente distorsionada do que é o proceso de ensino e aprendizaxe, evidentemente, se demostre cales son os centros mellores, os centros de primeira categoría e centros de segunda categoría. Nos non abogamos por ese modelo, nos non abogamos por un modelo de evaluación finalista centrada nos resultados, senón por un modelo de evaluación procesual centrado nos procesos que permita mellorar o noso sistema educativo. Claro que sí, o sistema educativo sempre ten que aspirar a mellorar. Cada día se poden facer as cousas mellor. Pero non así, poñendo a competir os centros, e non deste xeito, poñendo a un montón de nenos de idades de en torno a 8 ou 9 anos a facer unha proba que, dende logo, non lles vai aportar nada para mellorar o seu rendemento académico. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.